Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal, como están? Benvidos. Imos falar hoxe dunha actividade que vai ter lugar este verán. Trátase do campamento urbano que organiza o Instituto Rosalía de Castro, que xunta tanto deportes como aprendizaxe de inglés. Nese campamento tamén colabora a Academia Picadilly. Hoxe temos aquí a José Antonio Vázquez, que é o director da área de idiomas deste campamento. José, que tal? Benvido. Hola, buenas tardes. Bueno, sei como vos chaman, José, ou como te chaman, José, non? José. Pois José, para sin confianza, e tamén teño aquí a miña esquerda a Chichón Soares, que é o director do campamento, un pouco o que coordina esas actividades, non, Chichón? Sí, señor, boas tardes. Preferides que os diga que sodes un pouco os coordinadores, máis que directores, non? Sí, eu creo que sí. Creo que vais apropiado. Pois comezamos porque é a cuarta edición deste campamento, e un pouco xa na cuarta edición, os dous levades todas as veces que se organizou aí ao pé do cañón. Pois, José, contame un pouquiño que agardades desta cuarta edición despois de ter xa tanta experiencia. Bueno, agardamos que volva a ser un éxito como todos os anos, e que se incremente un poquinho o número de nenos con respecto á segunda quenda, porque a primeira quenda xa temos, pois, en un principio bastante completa. Porque son dúas quendas, hai que dicir, a primeira comeza o día 25, ata metade máis ou menos de xullo, e logo vai a segunda ata finais de xullo. Pois, Chichón, ti que agardas despois de xa de outras tres edicións? Que todo saia mellor sempre, que saia todo coa ilusión que se prepara, sobre todo que sempre sentímonos moi recompensados pola xente que volve, e hai xente moi fiel ao campamento, verdade? E agradamos o que veña, pois repita tamén, é un pouco a idea. E vos como o pasades? A parte de ter que estar aí controlando todo? É unha boa pregunta esta. Non, hai un punto, é como todo, cando coñe unha velocidade de cruceiro, pois realmente é unha actividade que se disfruta moito xa dentro da organización. O que pasa que os inicios son bastante complicados, e sempre hai que ter máis ollos dos que un ten, máis tempo do que un ten, e andar un poquinho a mil. Que pasa, gracias a Dios, pues as cousas vain saindo coa boa vontade de todo o mundo, gracias a Dios. E ti, José, como ves? Como vives? Sí, máis ou menos o mesmo. O problema do campamento prácticamente son os dous, tres primeiros días onde todo o mundo entra na rutina, tanto o profesorado, como os monitores, como os propios nenos, incluso como os propios papás tamén, a hora de vir a entregar os nenos, as recollidas, a división para as actividades. Sí, son os caóticos os dous primeiros días. Despois, todo o mundo se acostumbra un pouquinho ao funcionamento. Bueno, un escoita, Instituto Rosalía pensa directamente en baloncesto, pois xa saben todos aquí na cidade que estivo aí o Rosalía na Lebouro, e que é un instituto que impulsa moito este deporte do baloncesto, pero o campamento non é campamento de baloncesto. Cales son as actividades que incluídes? Non, realmente temos, é curioso que non se faga moito baloncesto cando non é actividade habitual, pero non, sobre todo, que facemos, bueno, temos como dous grandes áreas, non? Unha inglés e unha área de xogo recreación, que é sobre todo a animación deportiva. Sempre atentos á idade dos cativos e das cativas, non? Porque ás veces o deporte pode ser moi excluinte a certas idades para algunha xente. Entón, nos, do inglés pode falarme tan mellor José, que en xeral é, pois, practicalo, porque José tamén o dice o primeiro ano, e chamou a atención que realmente sabemos máis inglés do que pensamos a veces, pero non aplicamos porque como estudiamos, non? É unha boa oportunidade para iso. Porque nos dá un pouco de vergoña falar, non? Sí, pero cando te metes no ambiente, todo mundo está igual, e se fala, pois, todo mundo tira. E logo a área deportiva, pois, iso, adaptados a esa idade, que os nenos aprendan un pouco a disfrutar co corpo con outros compañeros. Se é a parte de xogos máis tradicionales, xogos de expresión. Este ano íamos a ter alguna sorpresinha al respecto, que íamos a tentar meter un obradoiro de percusión, que é unha actividade un poquinho nova, e logo, iso, que é actividade deportiva, predeportiva, sempre, repito, atendendo a idade, que ás veces parece que
neno de 3 anos, pois o mellor para xe fútbol, pois igual non é a idea, o mellor é un pouco... Vi por aí tamén nos folletos que hai piscina, non? Si, un parte da actividade deportiva ou non só para os maiores, a partir do terceiro de primaria, si que facemos unha visita á piscina cada 2 días, pero aí a piscina aberta é un poquinho para ser espazo de encontro tamén, non? Para que eles teñan tempo para relacionarse, ainda que haxa xogo e haxa piscina, pois... Non é natación, vaya. Pero é para estar entretidos, por o menos, sí. E xogar. Que verán. José, como incluides o inglés dentro destas actividades? A ver, nos, como ben decía Chichón, basicamente se divide a mañá en 2 bloques. Un bloque máis dedicado á actividade de inglés e outro bloque máis dedicado á actividade de deporte, non? Nos, por decirlo de unha forma, vai a ser o bloque que realmente se leva a cabo dentro de instalacións, dentro da propia aula. Entón, o que vamos a buscar é que a actividade se xa desenvolva 100% en inglés, pero dunha forma dinámica, amena, divertida, pero sin, incluindo pues, talleres, por exemplo, para os nenos pequenos, de contacontos, cancións, música, talleres de manualidades, incluso incluiremos algún taller de cociña. Si buscaremos que tanto o profesor como o neno teñen que poñer en práctica o coñecemento que xa saben, non? E para iso o faremos pois, con actividades divertidas, non? Non facedes nada disto de decir, tedes que falar todo o día en inglés, mentres estedes aquí todos? Efectivamente, se procura que, bueno, o profesor 100% en inglés e o neno tamén, que intente poñer en práctica todo o que sabe, porque moitas veces é verdade que os nenos teñen moito máis nivel e moito máis coñecemento de inglés do que realmente son capaces de poñer en práctica, ou moitas veces do que creen que son capaces de poñer en práctica. Todo se trata de comezar e de ver que sí que realmente que sí que poden e que o poden usar, que poden realizar preguntas, responder e que é unha herramienta que é útil, non? Non sei se iso de ser un pouco aquí o poli malo e o poli bo, porque os nenos supoño que quererán estar xogando todo o tempo, quererán ir contigo. Non é que seamos o poli malo e o poli bo, pero sí é verdade que a parte como un pouquiño máis, pois non sei como decirlo, un pouco máis difícil, pois é a parte de inglés, pero para iso trataremos de que sexa pois, a través de xogos tamén. Xogos tamén iso de entrada, porque logo ano pasado, por exemplo, houve momentos que realmente estaban foro que espectaculares, realmente iso, cando alguén se mete, os nenos agradecen, hai profes de inglés que son absolutamente espectaculares, só podo dicir que só hai que ver a velada final ou hai que ver a Eurovisión para ver como se traballa o inglés. Trátase de que o alumno pues, sepa que non estamos nunha actividade de curso, é dicir, que non vamos a buscar un formato similar ao do colexo, que o neno non vexan que é unha continuación das clases do colexo. Claro. Entón son super divertidas, con xogos, con actividades, o que pasa que o que nos dan conta é que esos xogos e esas actividades están pensados en certa maneira para que os nenos poñan en práctica pues, vocabulario, gramática. Se son nenos pequeniños, as cancións pues, van a ser para memorizar números, colores, animales. Se son máis maiores, pues, son talleres xa un poquinho máis elaborados. Se xa que acaban falando en inglés así case sen querer, non? Acostumados así, mentre xogan e fan esas actividades. É un pouco idea, sí. Chichón ríase co do poli bo e poli malo, porque ti como controlas despois os rapaces nos xogos? Eu sobre todo sou o poli malo, eso é o traballo. Temos un director de deportes tamén, creo que está aquí, entón os monitores son a parte boa, eu son o último recurso, o que ten que meter presa, o que ten que chamar a atención de cando en vez, estas cousas. Entón, o xogo, en xeral, é simplemente tocar a tecla, non? Ten en conta que o mellor é xogo, non é que te gusta a ti, pero é bo xogar porque logo vas xogar a outro que te gusta e que outro pode non gustarle. Entón, iso é doado, non? Non sei se ides tomando nota cada edición para saber que lles gusta máis, os rapaces que participan, que tedes que potenciar máis, ou non sei se ides un pouco así adaptando cada edición o programa o que ides vendo. Sí, sempre se intenta buscar un poquinho que tipo de actividades e que tipo de talleres son os que mellor funcionan, e outras cousas a veces que non se usaron pero que se intentan poñer en práctica porque vemos que os nenos o demandan ou preguntan, e ás veces pois se intenta adaptar un poquinho sobre a marcha tamén pois, a petición dos propios participantes, sobre todo no caso dos máis maiores, non? Que é un traballo un poquinho en conxunto dos nenos cos propios monitores e dos nenos co propio profesor. Bueno, é unha actividade un poquinho de equipo. Chichón, ti cal crees que vai ser a actividade que máis éxito vai ter nesta ocasión? Por que apostas? Tradicionalmente,
O día que non ten fallo para os maiores é o Aquapark. Ese día... Cerceda, os levades un día de excursión. Ese día normalmente o non vai máis. Logo, cos pequenos, a verdade, cos pequenos son bastante agradecidos para todo. De feito, o ano pasado, por exemplo, unha actividade que tiñamos certo respecto a meter con eles, que foi capoeira, pois foi un exitazo, por exemplo, e se encantou por en xeral. Todo o que é máis novo, pois, chamese moita atención e echo fan ver, non? O sea, que este ano repetides coa capoeira tamén, tentaremos, non? Tentaremos. E falábamos antes de que había dúas quendas, e a primeira xa está máis ou menos completa, pero aínda se poden inscribir quen queira, non? No sé. Sí, en un principio se pode inscribir. A ver, temos as plazas bastante, bastante ocupadas. Que pasa que baixo pregunta pode haber algunha franja de edade que pode haber unha plaza libre. É dicir, hai certas franjas de edade que xa están as plazas completamente ocupadas e hai algunha que pode quedar unha outra por aí solta. De que idades estamos falando? Porque decíades que se reparten moito as actividades e a maneira de traballar cos nenos, porque hai de nenos moi pequenos a xente rapaces, xa que non lles gusta que lle chamemos nenos, seguro. Sí, non, ten o problema. Son, pois, nos temos de nenos de infantil ata nenos da ESO. Vale, por exemplo, este ano, que eu lembro, non hai ningún inscrito de cuarto, pero terceiro da ESO, sí, hai. Certo é que, bueno, hai moita máis oferta para os nenos máis maiores, e ás veces custa un poquinho máis enganchalos de primeiro, porque logo na actividade realmente foron grupos que sempre funcionaron realmente ben. Pero sí que está máis premisa, non? Moita máis. E xa se poden quedar xos, que tamén son máis independentes, se poden escoller, bueno, hai un poquinho máis de libertad, non? O mesmo con un neno de, por exemplo, de infantil de 3, 4, 5 anos, que un neno de 12, 13, 14, que moitas veces pode quedar só na casa, pode participar en outros campamentos que ao mellor teñen incluso un horario máis reducido, pero se adapta máis ao que está buscando. Bueno, un poquinho máis complexa esa edad. Está todo organizado, polo tanto, por grupos, non? Non é que estean revoltos os pequenos cos maiores. Están, está todo... Tanto na parte de inglés como na parte de deportiva, están os grupos están feitos por idade e por curso. Os de infantil están con seus programas de actividades, os de primaria con seu, e incluso os de ESO teñen un programa diferenciado especial para eles. Tanto no inglés como na actividade deportiva, basicamente, claro. Cal diríades, se vos pregunto, o obxectivo principal deste campamento urbano, cal sería? É complicado. O sea, pero hai varios. Sí, a ver, eu isto é o que penso, é unha opinión persoal e en ese sentido coincide moitas veces co sentir do centro, eso ás veces é o que permite que saian moitas actividades, é que hai moitas opcións de lecer, pero non todas son da mesma calidade. Entón, o que pretendemos é unha opción de calidade de ese lecer, de que sea o máis formativo posible. Que ás veces nos equivocamos, ás veces nos equivocamos, que ás veces non chegamos, pero penso que ese, polo menos, dende o principio foi o que se nos pediu dende a fundación e do instituto para levar a cabo. Eu, polo menos, penso esa é a miña preocupación, non? Que se xa algo bo para os pais, en sentido de que deixen o neno tranquilo e lles facilita a vida laboral, a eles, os pais moitas veces tamén, o sea, os avós, e logo que o neno realmente, o neno nena, disfrute do que está a facer. E iso para min é o máis importante, vaya. Tijos, estás de acordo? Sí, eu coincido tamén, 100%. Eu creo que é moi importante que os nenos, os pais queden 100% tranquilos de que deixan o neno nunha actividade que un principio lle cubre as súas expectativas de horario, porque fai o función este de conciliación familiar, pero á vez pues está facendo unha actividade que o neno disfruta, que o neno lle gusta e que o neno aprende, ten oportunidade incluso, aparte de traballar un poquinho a parte deportiva e a parte de inglés, ten tamén a oportunidade de coñecer nenos de outros centros, porque aquí non nos olvidemos que neste campamento veñen nenos de todos os centros de Santiago e incluso de fora de Santiago. Entón, eu creo que tamén é importante que coñecen e se relacionen con nenos que non van a diario a súa mesma escola. Por certo, para vos, como academia, que significa participar neste tipo de iniciativas? Pois non sei se xa participabades en máis ou se é algo... Sí, a nos, a verdade, sempre nos gustou participar en este tipo de programas e de iniciativas, porque creemos moi... Eu creo unha... programas moi importantes, primeiro porque son moi completos, porque buscan unha calidad boa e que se poña en práctica tamén un poquinho inglés mezclado co deporte, creo que tamén é interesante. Son dúas partes que hoxendía o inglés vai a ser moi importante, vai a ser casi imprescindible e o deporte tamén.
Bueno, a Chichón, xa non lle digo nada porque el xo coñezo de da época do Rosalí, aínda te vin outro día no mini básquet. Aí estamos. Ti sigues aí no teu mundo do deporte como sempre. Ah, pero cañón. Bueno, pois os dous moitísimas grazas por vir, que saía moi ben o campamento. Xa saben que quedan algunhas prazas, así que pódense poñer en contacto co instituto para ver como hai que anotarse. Moitísimas grazas os dous. Moitísimas grazas a vos. E nos voltamos mañá con máis deportes. Graciñas por atendernos.